clausura, agradecemos a todos que esteades aquí, porque a fin de contas este é o voso campeonato, vale? O campeonato social, este é o campeonato dos veciños de Melide e da contorna. Canto lle damos? 3 concellos na volta? Bueno, todos son amigos. Todos son amigos, vale, todos son amigos. Este é o voso campeonato, vale? É un campeonato para disfrutar, é un día de compañerismo, de comer, de falar, de ver cans, de rirnos todos, que ao fin e ao cabo é o que buscamos en este tipo de eventos. Antes de nada, os dous suíces, hai que agradecer o enorme traballo que fan os suíces. Eu traballaron un pouco, que é todo, pero bueno, normalmente traballan máis, entón para venideras ocasións le decimos que fan un enorme traballo e eles esto gustalle. Dá a clasificación, vai empezar desde o 12º ao primeiro. Isto recalco porque o primeiro nombre que di, a ver se pensa que ganou, e non é así. Eu quería decir algo. O que quere decir que eu diga que non hai problema ningún. Así que don José Montoiro González, delegado de rastro da Federación Española de Caza, un fuerte aplauso para él. Temos aquí a don Joaquín Fernández de Guerreiro, que destaca polas as súas habilidades, que isto hai que dicirlo, as súas habilidades xudgando por a noite, e usando o turno. Cada un destaca por unha cousa, pois se destaca xudgando por a noite. Vamos logo ca clasificación, empezamos polo 12º. 12º, Alejandro Cabanas con Clay. Manuel García con Thor. Noveno, Jesús Manoles con Pin. Octavo, Jesús Cabanas con Maya. Séptimo, Manuel Mejuto con Mancha. Sexto, Adrián Gómez con Rumba. Quinto, Antonio Torres con Tiza. Cuarto, Víctor Martínez con Nube. Para que dar emoción. En vez de 365 pagas o ganador a 1,50. ¿Qué pasa? Está subindo fuerte. El podio. Terceiro, Juan Varela con Pancho. Segundo, Víctor Mayo con Jaca. E, por tanto, primeiro e campeón da proba, José Gómez con Lorán. Bueno, pues agora se mete a clasificación e antes da entrega de premio. Bueno, antes non me puse colorado, ahora me puse a estarme colorado. Entonces, pero bueno, sobre todo agradecer, é a prova que máis me gusta facer, a vosa, non é por nada, é porque síntome, cando vos vedes participar, se algo naceu este campeonato foi para a xente de Melide, dos alrededores, de Palas, de Antas, de Artúa, de Boimorto, de todos lados, nos concellos veciños. Isto naceu máis que nada para ver perros, non é que a xente amante como a nós, que nos gustan tanto os cas, pois era para que, bueno, un pudera ver as diferentes razas de cas traballando e poder ver tamén os monteiros, a súa maneira de traballar, saber de liñas de casa e isto. Bueno, entón, con isto, o máis importante para min, vendo aquí a tanta xente, encántame, a prova que máis disfruto cos locales. Sin duda, para isto se fixo e se algún ano a seguimos facendo será só por a vos.
E moitas gracias, como sempre, por axudarnos tanto, ter tanta paciencia, sodes o máximo, de verdade, de verdade. Unha vez, e a petición deles mismos, unha vez, que, palabra do capitán, aquí os suíces pediron tamén facer unha pequena valoración sobre a prova, vale, máis que nada para animarvos a mellorar, porque me consta que se vos falaba de aí que tedes moito que mellorar, non? Non, é broma, mellorar un pouquinho da xa eles vos. Nosotros estamos dos concursos, estamos vendo concursos moito máis pequenos sendo de todos os sitios, juntando xente de todos os sitios, que sendo un campeonato local haxa tanta xente que quere dicir moito de vosotros, e non somos a hora de participar. Xente que non está desde de participar, casi que non están destas provas e todo, hai moita diferencia en veros participar só con a maneira de colocar as cabezas, de facer os rastros, de todo. A verdade que nos sorprendeu e gustanos moito ver os cas de monte de verdade, e os traballos reales de verdade, sin berros, sin facer moitas cousas que a min desde logo gustan moito. Así que pola miña parte, felicitarles a todos os participantes. Bueno, a verdad que este tipo de probas son moi bonitas para vir, non? É outro ambiente distinto que estamos acostumbrados, é outro ambiente de compañerismo, de risas, sin competición, non? Sin competencia, vir pasar o día, vir pasalo ben, cos amigos, comer todos xuntos. Entonces gustache vir este tipo de pruebas porque ves impresión, non ves a pasar un día entre amigos. Como ben dixo Emilio, a verdad que, a ver, no rastro da final había carreiro feito, eu xa fixen ese recorrido 7 veces, xa tiña o porco xa iba polo carreiro. Entón, bueno, daqui ao ano practicado un pouquiño e os cascos... Vais a facer no mesmo carreiro, po? Logo ano xa comía. E non intentar tener cans para comprar o juez, sabes? Pero bueno, polo resto non hai problema. Ahora, en serio, non, moitas gracias. Non aplauda a nadie, por favor. Pasámoslo moi ben, e sí que valoramos moito que sí que o nivel non é de cans de competición, pero sí que se ven cans de cazar, desde outra mentalidade, outra forma de buscar o rastro, outra maneira de defenderse no monte. É dicir, isto que falamos non é unha broma. Notase que son cans de cazar, moitos deles cans moi novos, e que sí que se lleve unha pasión. Que pasa? Os cans que non están acostumbrados a este tipo de jabalí, pois moitos deles sí que notan a presencia de algo aí como olor, pero moitos deses cans non o queren, non o traballan. Pero bueno, un placer estar aquí entre vós. Voluntariamente a presentar no físico con máis. Para que vexades, non vou nin mirar polo papel, vou dar paso ao seguinte, porque levo preparando isto toda a mañá. Estes campeonatos non son nada, sino unha figura que peleé moito. No, por favor, deixeme un discurso. Vamos cambiar un aplauso para o Bravo! No, eso hai que cambiar. No, hai que cambiar. Depende para non facer siguiente. Hai que, por que non? Vamos facer un memorial a Antonio Mendes. A cousa máis importante para facer un campeonato é a xente que colabora facendo o campeonato. É que eu, sin a xente que me rodea, Carlos, Tositeo, José, tal, Cursto, Peteiro, toda a xente en general, non? Toda esta xente, a xente que vedes participar, os campeonatos, é que iso que se ten que mentalizar esta xente, que os campeonatos son de vos, é a xente que organiza, toda esta xente que eu non sou cabeza de nada, a mí coñeme aí, eu fago o que podo, un pouco tal, pero eu sou unha sombra deles, que eu gasto, eu sou un pequeniño de todo. Ao caralho un protocolo, de xente, esperamos moito tempo traballando, é un equipo de xente. Hai que agradecer aos patrocinadores, xente que se presta a colaborar, os suíces que veñen aquí desinteresadamente, vale? Suíces incluso que se prestan para que non se perdan concursantes probablemente a seguir con eles.
realmente un referente a nivel de todo España. A nivel, efectivamente. De feito, fijarnos que temos aquí campeóns na modalidade que lle chaman eles a grande, que veñen a aprender como se fan as cousas, vale? E eu non quero unha forte aplauso porque eu non te aplauso. Ahora sí, dixe de verdad, porque aquí vos miñaches polo compañerismo, miñaches por unha chaqueta da boa. Hai que decir a verdade, é nada máis. Entón, imos empezar con a venia do capitán polo futuro. E o futuro está aquí, tédelo aquí entre nós. Hai, supuestamente había unha categoría infantil e decidimos meter unha categoría junior porque hai dous rapaces que non sabíamos se poñer o chupa un paquete de tabaco. Estábamos aí no límite, vale, de que xa pasa de infantil a tal. Entón fixamos a categoría junior tamén. Entón temos os infantiles e os junior. E vamos empezar polos rapaces. Está de nervioso, neno? Sí, trexache no chaleco. Non había que matar o jabalí, que antes puso o chaleco. Nada máis que iba a ver con pan de tra. Vamos a ir chamando os nenos para entregar xa os diplomas. Pero vamos a empezar polo futuro femenino. Eu que son pai dunha nena que lle gustan moito os cans, vale, pois gustaríame que empezaran por ela. Entón, a pena é que seu pai teña cans blancos e de pelo corto. Se tuvera grifón, vale. E depois, ao can chamanlle Dembélé, podíanlle chamar Benzema ou Sergio Ramos. Chamanlle Dembélé. Pero vamos a dar un forte aplauso, un diploma moi grande, porque o merece a Iria Rial Sánchez. Hemos emocionado ese pai sacando a foto. Corren as vaguas polo seu rostro. A ver si está, porque en teoría debería estar Clara Conde López. Fuerte aplauso para Clara. Espera, que te vai dar aquí o capitán. Que eu non sou nadie, miña filla, eu vim presentar. Vamos a co seguinte. Que se levante, por favor, Xavier Vázquez Carreira. Vamos a co seguinte, Rubén Ares Ares. Sí, así de. Me enche de orgullo e satisfacción. Vamos xa, que hasta creo que veo do chaleco David Penas Núñez. ¿Dónde está tu tío? ¿Dónde está el padrino? Que sácalo con madrina, toma, vente, patria. Madrina, ven. Esto que a madrina do rapaz estamos de cumpleaños. Temos un peldaño e pasamos a unha idade xa un poquinho superior. Podemos chamar a Daniel García. 1,70 m. Esa é o máximo. 65 kilos. Junior, vamos a chamarse ao Junior. De feito, habrá que facer unha categoría xa Junior. A Manuel Mejuto Costolla. Espera que vas. Hasta ahora se echaba de te siguen a Chanel. Pequeno error, faltanos un infantil e outro que xa non é tanto. José Mexuto, perdón, José Suárez Sánchez.
acordaros, Lira en Melide, no resto do mundo é Laira. Décimo clasificado, aquí xa hai trofeo, Manuel García Contor. Este es todo. Manoles con pin. Eso es antes, ahora se baja la pelota. Octavo clasificado, Jesús Cabanas con malla. Manuel Mecuto con mancha. Muchas gracias. Sexto clasificado, Adrián Gómez con rumba. Quinto clasificado, Antonio Torres con pizza.
E ahora a sair imos dar os sacos de pienso e as fotos no podio. Así que primeiro clasificado que veña a recoller o premio, tan merecido premio, José Gómez con Lorán. Forte aplauso para él. Moito choro. Abrirá, chaqueta. Ustedes primeiro facer a foto ao podio, os outros viste ali aplaudir. Sí, pero bueno, este ano vamos a saltar un pouco o protocolo porque vino ahora está sempre collendo protagonismo, entonces este ano temos un agasallo ao Milo Bolaño. Y por eso, como tú eres tan dulce. ¡Ah, Melide! Lo mejor de Melide. Aquí O traballo que me costou facer esta foto dos Melide. Porque eres tan dulce. Bueno, estades todos invitados, destes non, que haces un poco. Bueno, gracias a todos. Veña, vamos. Moitas gracias a todos, de verdad. Gracias sempre a miña xente que tanto nos axuda aquí, es que sin eles non faríamos nada. Gracias.